Deixamos o fútbol a un lado porque tamén temos agora que tocar outros asuntos. Por exemplo, aínda temos que escoitar aos protagonistas desta edición número 15 da Travesía do Xalo, que, como saben, se celebrou o pasado sábado, organizada pola Asociación Castelo Deporte. Xa comentábamos estes días e cales foron os resultados nas diferentes categorías. Podemos agora repasar de novo como quedaban esas clasificacións. Por exemplo, na carreira longa, a de 21 kilómetros, victoria para Miguel Vázquez Grela, que asinaba un tempo de 1 hora 53 minutos e 2 segundos. O segundo posto foi para Rubén Gómez Lamas e a terceira posición para Marcos Naya Badallo. Na categoría femenina, victoria, segunda consecutiva para Paulín Jacob. Fixe un tempo de 2 horas, 27 minutos e 48 segundos. Tamén subironse ao podio María Esther Barreira Vázquez, segunda clasificada, e Alejandra Seoane Rial na terceira posición. Na carreira curta, que este ano se recuperaba despois de varias edicións en realizarse, victoria para Andrés Flores Pérez, con un tempo de 54 minutos e 22 segundos. O segundo posto foi para Adrián Mosteiro e a terceira posición para Luis López Riobó. Na categoría femenina gañaba Susana Souto Capelán por diante de María Souto Jiménez e Silvia Andrea Cucla. A gañadora fixe un tempo de 1 hora 22 minutos e 20 segundos. E como dicíamos antes, agora é tempo xa de escoitar aos protagonistas. Imos en primeiro lugar a comentar como foi esta proba, precisamente co gañador absoluto desta edición número 15. Precisamente esta era a súa segunda participación, pero xa gañara varias ocasións a nocturna do Xalo. Escoitamos a Miguel Vázquez. Sí, fixen esta carreira fai uns aniños, é un monte no que adestro normalmente, son daqui dunha localidade do lado de Cerceda, é onde entreno habitualmente. Por diferentes motivos non puiden participar estes anos por coincidencia con outras carreiras e outros compromisos. Este ano que podía, pois encontrábame ben de forma e decidín vir. Bueno, primeira vez que gañas a travesía, pero me comentabas antes que a nocturna xa gañadas en varias ocasións, non? Sí, a nocturna creo que participei en todas as edicións menos nunha, xa tuve unha oportunidade de ganar un par de veces ou tres, facer algún que outro podium, e nada, eu sempre que podo intento estar aquí no Xalo, que a organización merece e fan un eventazo. Segunda participación e xa victoria absoluta. Imagino que agora a defender este título, esta primeira victoria, bueno, que ven. Pois, a ver, esperemos, non sei, ainda queda moito de ano, a finales de ano sempre nos buscamos os objetivos do ano seguinte, e se non nos cadra con ningún objetivo que poñamos, pois intentaremos estar aquí e, como sempre, dar o máximo, evidentemente. Bueno, coméntame, como foi o percorrido? Moi duro? Sí, aquí sempre a organización nos teñen preparadas moitas sorpresas, fan un recorrido moi rompepernas, sí, moi exigente, non? Deixan a parte de correr toda para o final, pero sí que meten zonas intermedias con moito sube-baixa que muscularmente deixate bastante tocado. Sí, porque había xente que participou na andaina que decían que viñan bastante cansados, imagino que os da carreira máis aínda, claro. Sí, bueno, a ver, isto é para cada persona, pois a exigencia non é a mesma, non? Hai para moita xente que a andaina, pois para mí xa pensando ahora en cando non corría nin facía nada, pois a andaina xa é unha aventura, como digo eu aquí no Xalo, non? Salir daqui e subir xa as antenas e todo, pois xa é unha actividade exigente, pero bueno, con calma faise sin problema. Bueno, e ademais hoxe hubo sorte, non? O tempo estupendo para correr polo monte. Sí, fresquiño, pero sin chover, o terreno con bo agarre e nada, todo perfecto, o marcaxe, todo o voluntariado atendéndonos moi ben, así que perfecto. Bueno, pois enhoraboa por esta primeira victoria, esperemos que veñan moitas máis. Moitas gracias, un saludo. Gracias a ti. Pois conseguía Miguel Vázquez esta primeira victoria na segunda participación na Travesía do Xalo, isto na categoría masculina, en esta carreira longa de 21 kilómetros que tiña un desnivel
de 2.729 metros. Tamén na categoría femenina estaba de novo aí arriba no podium Pauline Jacob, que xa gañara o ano pasado, polo tanto, segunda victoria consecutiva. Escuitamos agora a vencedora desta carreira longa na categoría femenina. Sí, exactamente. Bueno, ¿y qué tal? ¿Cómo fue todo? Muy bien, genial, me gustó mucho. Y si podía ser más larga, lo disfruto más. No fue lo suficientemente dura para ti. Me gustaría un poquito más. Un poquito más. Sobre todo para que tus rivales se vayan quedando atrás, ¿no? Pues no, es que solo me gusta estar en el monte, correr, subir y bajar y sí, me gusta mucho. ¿Se adapta esta prueba o recorrido a tus características técnicas? Sí, pues la verdad es que no tengo mucho entrenamiento. No sé, voy con mis feelings, cómo me siento, y si me siento bien voy y no corro tanto, pero sí, no sé, sí, me adapto. Estupendo. Bueno, creo que hablábamos hace un año, nos comentabas que era tu primera participación, parece que se te da bien este tipo de pruebas, ¿no? Sobre todo aquí, la de Culleredo. Sí, y no he hecho igual una o dos carreras desde el año pasado, pero no tanto. Y habrá que seguir participando, ¿no? Sí, a ver el año próximo si sigo por aquí. Bueno, esperemos verte en próximas ediciones. Yo también espero volver al Monte Xalo. El ambiente y todo está genial, está increíble. Es toda una fiesta. Sí, no, está, y la gente y todo el ambiente del trail, es verdad que wow, da ganas de correr, de ir y de estar juntos todos. Pues nada, enhorabuena y que ganes muchas más. Gracias, muchas gracias. Hay que correr. Chao, chao. Gracias. Xa comentábamos que nesta edición número 15 se recuperaba despois de varios anos en celebrarse a carreira curta de 10 kilómetros, en este caso tiña un desnivel de 820 metros. Na categoría masculina vencía Andrés Flórez Pérez, na feminina Susana Souto Capelán, que precisamente vencía na que era a súa primeira participación. Escoitamos a Susana. Sí, a verdade é que é a miña primeira participación porque fai apenas un ano que comecei a correr polo monte, entón nada, é a primeira, é o meu terceiro trail que corro e primeira aquí no Xalo. Por lo tanto, imagino que encantada, ¿no? Sí, a verdade é que estou moi contenta, nada, eso, fai nada que empecé nesta aventura e ter xa un podium, pois bueno, é verdade que xa o comentáis, eu entreno aquí cando veño son daqui, son das Encrobas, tamén pertenece á parte do Xalo, entonces, bueno, moi contenta. Que esto te da ilusión, te da folgos de cara a seguir participando en outras probas así. Sí, claro, a verdade é que é un alento para seguir entrenando e seguir correndo máis carreiras e a ver que me depara este mundo. Y bueno, imagino que ti, que es una prácticamente novata, ¿no? Me comentabas en este tipo de carreiras, tes previsto en anos posteriores tentar o asalto a categoría grande aos 20 kilómetros? Sí, seguramente que sí, empezo na de 10 porque tampouco teño moita experiencia, entonces pouquiño a pouco, pero espero que se non é o ano que ven, o próximo, a facer o salto e intentar a de 20. Imagino que será bastante máis dura, ¿no? Sí, creo que sí, bastante máis dura, por eso, por ahora non me sinto preparada, pero en algún momento correreina. Hai que ir pouco a pouco. Pouco a pouco, tal cual. Bueno, pues enhoraboa por esta primeira victoria e que veñan moitas máis. Perfecto, moitísimas gracias a ti. Gracias.